Cara a onde camiña o nacionalismo galego? Boas noites. Estamos en Telemiño, isto é Punto Crítico, fálalles Lalo Pavón. Esta noite imos ocuparnos da situación do nacionalismo galego, que, como todos xa ben saben a estas alturas, vive momentos convulsos, e cun futuro ata o de agora incerto. Para debatir e contrastar pareceres sobre todo elo, temos con nós a don Manuel Herminio Iglesias Vázquez, exconcelleiro polo BNG no Concello de Ourense e membro do Partido Nacionalista Galego e, polo tanto, militante ata fai pouco, aínda que fai semanas que anunciou a súa baixa na formación frentista. Boa noite, don Manuel. Hola. Doña Yolanda Pérez, exconcelleira tamén no Concello de Ourense e pertencente a Encontro Irmandiño, forza que tamén abandonou o BNG. Boa noite. Boa noite. E don Xosé Carballido Presas, exdirector xeral na Xunta co Bipartito e agora director xeral de Rehabilitación no Concello de Ourense, que acaba de confirmar a súa dimisión e a súa baixa no BNG, como fixeron os membros de Mais Galiza, formación a que el pertence. Boa noite. Boa noite. Do outro lado, don Xosé Carlos Sierra, é secretario xeral da Consellería de Cultura co Bipartito, director do Museo Etnolóxico de Ribadavia e persoa vencellada ao movimento e á marcha do nacionalismo nos últimos tempos. Boa noite. Boa noite. Don Xosé Ramón Quintana Garrido, profesor de Historia Contemporánea, historiador, escritor, autor de un libro titulado Un longo e tortuoso camiño, adaptación, crise e cambio no BNG 1971-2009, que é unha referencia obligada para entender o nacionalismo na etapa actual, e o seu autor, un dos máximos expertos neste eido. Boa noite. Boa noite. Por último, don Xavier Blanco, compañeiro, xornalista con ampla traxectoria profesional, analista e observador da actualidade política galega. Boa noite. Moi boas noites. E o que expresamente lle agradezo a súa presencia, pois debo decir que ven dende A Coruña. Non, moi amable, ahora que quede claro que eu non veño de parte da UPG, Non. Poden seguirnos, se vostedes así o desexan, a través da página web en telemiño.com, xa saben, NH, sin ñ, en toda Galicia no canal 133 de R, e ademais, se tamén así o queren participar, se queren participar, poden facelo a través do teléfono chamando ao 988-384-557, 988-384-557, polo correo electrónico ca dirección puntocrítico@telemiño.com ou por medio de Twitter ca etiqueta PC Ourense. Convidamos, como non podía ser de outro xeito, os responsables do BNG para que estiveran neste debate, oferta que rexeitaron amablemente, como tamén o fixeron algúns dos seus referentes, convidados a título particular. Os seus puntos de vista serían, sen dúbida, interesantes, pero non por eso imos obviar a posibilidade de falar do nacionalismo, da súa situación actual e da que poida deparar o inmediato futuro. Poderíamos afirmar que o nacionalismo galego está nun momento especial. Traslado xa a primeira pregunta. Vive o seu peor momento da súa historia reciente ou non? Quen recolle ese? Eu creo que non. Faz unha pregunta tan tráxica que deixas casi convulsionado, non? Eu creo que o nacionalismo non vive ni moito menos o momento peor. O nacionalismo vive o momento peor posiblemente na época da ditadura, seguramente, non? E incluso eu creo que no mandato de Aznar, no segundo mandato de Aznar, foi terrible, non o nacionalismo galego, sino todo o nacionalismo en xeral, por lo tanto, eso sí que era convulsión. En este momento que se produce fenómenos
eu diría que de reorganización, porque o nacionalismo é unha cousa e as forzas nacionalistas son outras, non? Eu creo que o nacionalismo ten un futuro moi longo, ten un pasado moi longo tamén, non? E creo que ten unha longa vida, non? Certamente, as xentes que estamos organizadas en organizacións políticas, valga a redundancia, pois efectivamente facemos movimentos de vez en cando de reorganizarnos porque pensamos que ao mellor non é o modelo de organización que existe neste momento non é útil, podemos buscar outro, pero desde logo creo que en absoluto o nacionalismo ten ningún tipo de problema, é dicir, ten moito futuro, afortunadamente, por encima dos partidos políticos e das organizacións. Doña Yolanda, coincide vostede con esa visión? Sí, eu son ademais máis optimista que o compañeiro Carballido. Eu penso que este é un momento, un punto de inflexión no que nos atopamos e un momento histórico para o nacionalismo. Nos últimos 30 anos coñecíamos unha forza nacionalista, unha fronte de varios partidos e persoas independentes que era o BNG, o Bloque Nacionalista Galego. Neste momento, algunhas persoas, algúns colectivos e xente que nunca militou en ningunha organización consideramos que era o momento de escuitar a sociedade. E a sociedade, a través dos comicios electorais dos últimos 10 anos, tanto en eleccións autonómicas, locais e estatais, viunos demostrando, se viu manifestando, e basicamente o que entendemos é que non era ese o único vehículo ou o vehículo referente para que toda esta xente se sentise cómoda. Polo tanto, consideramos que é o momento de construir entre todas e todos un nacionalismo amplo, integrador, no que teñan cabida desde o galeguismo ao nacionalismo, desde máis a esquerda ao centro-esquerda, e no que entre todas e todos, colectivos, grupos e organizacións, sexamos capaces de avanzar no futuro para crearmos unha forza, un referente político que sexa capaz de facerlle oposición e entrar a medio curto prazo no goberno da Xunta e conseguir, polo tanto, mudar a realidade social do país. Don Manuel, vostede é o mesmo de optimista. Vamos a ver, o nacionalismo ten futuro porque existe Galicia e existe unha serie de problemas concretos que desde a óptica galega teñen que ter solución. Pero ben, eu quería dicir unha cousa máis. O nacionalismo galego, desde a época da transición democrática, fixo unha labor moi importante en Galicia. Moi importante porque presentou unha Galicia diferente, rematou con aquela Galicia chorona que estaba, que tiñamos unha imaxe sumamente moi deficiente e realmente afrontou situacións moi importantes. Pero tamén é verdad que os tempos mudan, os tempos cambian e o que naquel momento ideolóxicamente podía parecer que era o máis interesante ou que orgánicamente parecía o máis interesante posto que se partía dunha realidade saída dunha ditadura, neste momento non é o máis acaído e necesita ter unha reformulación basada fundamentalmente no ideolóxico para abarcar campos que neste momento están vetados ao campo nacionalista e tamén unha organización que sea a caída cos tempos nos que vivimos. Evidentemente, nós hoxe non podemos facer unha frente cando sale dunha ditadura, pero neste momento non ten moito sentido eso. Deste lado, hai o mesmo optimismo? Bueno, eu que, sin contradicir as intervencións anteriores, é o que entendo... Bueno, pero non é preciso. É dicir, o que entendo é que o nacionalismo, máis que futuro, o que había que plantear é se ten sentido. E, efectivamente, o nacionalismo ten sentido. E ten sentido na medida que o que o nacionalismo significa teña a capacidade política para establecer o enlace necesario coa sociedade da que ese nacionalismo nace, pero fundamentalmente coa sociedade presente, coa sociedade que se configura e que está estruturada na Galicia actual, no cual temos unha sociedade que é equiparable e homologable ao resto das sociedades europeas, desde o punto de vista político e cultural. Por lo tanto, na medida en que o nacionalismo poda enlazar con esa súa sociedade, ten sentido. Por lo tanto, se ten sentido e ten capacidade de enlace con esa sociedade, terá necesariamente futuro. Señor Quintana. Sí, bueno, eu tamén quería facer un pouco de abogado do demo, e dado que, digamos, as perspectivas son tan optimistas, pois entón me puño unha nota discordante. Non tanto porque estou de acordo con ela, sino por dar outra perspectiva. É dicir, Galicia existe, pero pode existir sin nacionalismo. O que pasa é que vai ser unha Galicia diferente.
O nacionalismo non é exactamente unha emanación natural do país, sino que é unha construción intelectual e política dunhas persoas que interpretan o país de determinada maneira. E dado que iso é así, por tanto, é algo aleatorio, que pode existir non existir, que pode ir adiante ou non ir adiante, na conxuntura actual, e unha conxuntura que xa, máis que conxuntura, xa é estrutura, pois vai a organización que plasmaba, digamos, o nacionalismo electoralmente, socialmente, políticamente, de forma constante, pois, os últimos 10 anos, está, digamos, perdendo apoios sociais, perdendo apoios electorais, e está, ademais, nun proceso interno de implosión. Un proceso interno de implosión que ten unha dimensión cuantitativa, que a mellor non é demasiado grande, pero sí ten unha dimensión cualitativa que é realmente moi importante. É dicir, o feito de que o BNG, o sector do BNG se desgaxen, se aparten, pois dá mostra dunha crise moi potente que veremos como se recompón todo o arco político. Veremos se hai espazo para dúas forzas políticas, veremos que recursos contan cada unha delas, veremos os adversarios políticos que fan. É dicir, digamos que son moitos elementos claramente contingentes que poden permitir que o nacionalismo recupere, lentamente, pero recupere, ou que se siga fundindo máis, non? É dicir, non está nada garantido, na miña opinión. Sí, ben, concordo con casi todas as opinións, non? Especialmente diso Carballido, non todas as frontes, o sea, todos os partidos políticos sofren procesos de reorganización e tal. Eu creo que o que máis contento está ahora mesmo con todo isto é Feijóo. Quere dicir, a 5 ou 6 meses das eleccións, que presumiblemente serán no mes de outubro, quere dicir, a imaxe que se transmite de cara á sociedade creo que non é máis aceitada. E logo outra cousa, vou a ser certo tamén un poquinho máis, como digo, estou un poquinho máis a esquerda de abogado do diaño, quere dicir, o BNG era unha fronte asamblearia, quere dicir, unha asamblea, foron 4.500 personas, votaron, e a imaxe que se transmite á cidadanía, que é dicir, como eu non gañei, e non me puse un dianteiro e me levo a pelota para casa. Quere dicir, non sei, o sea, tamén comprendo, concordo, que o BNG, hasta Carlos Rovira se levaba as mans á cabeza, é dicir, como pode ser que o BNG aglutine a xente de dereitas e a xente de esquerdas baixo o manto do nacionalismo, do paraguas, non? O sea, é dicir, morreu Centristas de Galicia porque se pasou o PP, quere dicir, non houve nacionalismo aquí de dereitas. É dicir, é difícil convivir nesa situación. Ahora non sei se estratégicamente era o máis adiado, máis aceitado agora mesmo a uns meses das eleccións, non? Co que pasa no PSOE, co que pasa no BNG, eu creo que Feijóo está encantado, non sei se está patrocinando el. Déxenme apelar á condición de estudioso do señor Quintana Garrido, do que non digo nome porque parece que antes tuve un lapsus e non quero repetiro, non vou a decir o nome, aínda que sei ben que é Xosé Ramón Quintana. Cando vostede lle bulían as ideas para escribir o longo e tortuoso camiño, que mesmo pescudaba datos, aínda que vostede foi testigo de moitas cousas, só precisaba poñer en orden as ideas, non? Vostede aventuraba a situación de hoxe? Non exactamente. O que aventuraba no epílogo que fixera do libro é que a racionalidade política implicaba un entendemento interno que non se produciu. Eu aventuraba que, se supón, se partimos da hipótese que os actores políticos parten dunha racionalidade limitada, pero dunha racionalidade, o normal é que os dos sectores maioritarios que había dentro do BNG, por unha parte o UPG e por outra parte Margaliza, chegarán a algún tipo de acordo, algún tipo de entente polo ben conxunto. Pero realmente non se produciu así. E hai un terceiro actor en discordia, que era Encontro Mandiño, que decidiu de todas excluirse, abandonar o proxecto. E finalmente Margaliza, a maioría de Margaliza tamén, non? Iso ten moito que ver un pouco cas dinámicas internas. Non ten tanto que ver, que sí, pero non ten tanto que ver cos programas, non ten tanto que ver cas ideoloxías, que tamén ten que ver cas ideoloxías, senón ten que ver ca dinámica intraorganizativa. E a dinámica intraorganizativa do BNG, e aquí creo que hai membros que a viviron nos últimos tempos, en calquera caso, percibido desde fora, se perciba así, pois é unha dinámica interorganizativa realmente conflictiva, realmente bronca, moitas veces, é dicir, aquela cousa do antigo Partido Galeguista de irmáns, pois iso foise perdendo, e entón, por lo tanto, ese exceso de enerxía gastada no debate interno, gastada en querer copar posicións, en non compartir, eso fai que exteriormente o BNG fose percibido, non por todo
todo o mundo, certamente, pero sí por sectores cualitativos importantes, como un partido antipático, como un grupo político antipático que non incentivaba a integración no mesmo. Entón, un problema de conexión ca sociedade, en tanto que organización. Tamén hai problemas en tanto que discurso e proxecto, na miña opinión, é dicir, o proceso que viviu, que estudiei no libro, do BNG de modernización política que tivo o BNG e de tratar de adecuar o seu discurso á nova realidade que se intentou, sen embargo, foi un proceso inconcluso, un proceso contradictorio, non explícito, de tal maneira que conviviron no seu interior, seguiron convivindo e siguen convivindo diversas culturas políticas moi diferentes entre sí, que chega un momento que chocan culturas políticas diferentes que implican dinámicas organizativas diferentes que chega un momento que se fai invivible esa convivencia interna. Seguindo na rede de debates ao respecto, digamos, a xente, bueno, esa cousa de fartarse, de estar farta, de que non te saúden nunha reunión, estar farto de que falen de ti. Esas dinámicas, non sei se vos corroboredes ou non, vos estabades na cúpula, ou mellor, pois estaba desde outra perspectiva, pero de unha perspectiva de base media, eso era bastante frecuente, non? En calquera caso, eso se explicita moito nas redes sociais por parte de moitos exmembros do BNG que foron pouco a pouco, xa non índose nesta conxuntura, sino índose como un goteo lento ao longo destes últimos 10 anos. Salvo este paréntese que non foi tanto do señor Quintana e recollo o último argumento aportado por o señor Blanco cando fala da perda dunha votación nun proceso asambleario. Que foi o detonante de que os que están saindo do BNG tomaran esa decisión? Mire, eu entendo perfectamente a análise, por exemplo, que fai desa interpretación de que parece que perdeuse unha votación nunha asamblea e isto produce tal. Tamén incluso, o sea, entendo que se entenda así. Tamén entendo que se poda entender de que Feijóo se está frotando as mãos. E incluso o análise que fai o profesor Quintana, que efectivamente ten un estudio moi riguroso sobre o proceso no cual eu coincido plenamente, porque vivín e síntome reflectido no libro que escribiu, pero nós o problema que temos, posiblemente un deles importante é de comunicación. Eu hoxe na calle alguén me dixo que non entendía que pasa no bloque, porque realmente somos difíciles de entender, é certo, non? Por iso, se me permite solo en plan didáctico, explicar proceda, que efectivamente, o Bloque Nacionalista Galego non é un partido político. É unha fronte de partidos, é dicir, é un grupo onde hai varios partidos que están aí convivindo, no que nós chamamos no seu momento a casa común. Pero somos xente distinta, non? O que pasa é que consideramos que, efectivamente, a única forma de ter certa capacidade de actuación na sociedade era unir esas forzas e ir todos xuntos, o cual, pois, está moi ben. E iso, así estuvemos convivindo durante os últimos 20 anos, non? Pero somos xente distinta, certamente. É dicir, somos xente distinta, refírome opcións políticas distintas. Somos xente normal e corriente deste povo, non? Pero iso produce que estamos convivindo, para convivir calquer tipo de sociedade, parella ou o que sea, debe poñer encima da mesa as cosas que unen e non as que separan, porque senón se estoupa. Eu creo que no BNG, que é unha casa común que foi moi útil e na que eu personalmente me sinto moi orgulloso de estar aí traballando nos últimos anos, estuvo poñendo encima da mesa as cosas que unían e ao final, nestes últimos 3 anos, pois por alguna razón, na cual eu son culpable, como seguramente case toda a xente que traballamos no BNG, puxemos encima da mesa a cosa que separan. E iso, evidentemente, produce unha... falaba Quintana de implosión, eu creo que é unha explosión, casi xa, efectivamente, porque aí reventa algo, pero reventa algo que estaba aí dentro, non? Por lo tanto, creo que para entender... Son de reventar desde dentro para fora. Sí, non, efectivamente, pero quero decir que, efectivamente, para que nos entenda o común dos mortales, porque os que somos raros realmente somos nós, e reconozco, porque non se entende nadie. Somos unha fronte de moitos partidos que estaban aí, por eso tamén é normal que se produzca mellor esta situación, non? O señor Feijóo non ten que estar tranquilo, ten que estar moi preocupado, porque tranquilo estaba co proceso que levábamos. Levamos 10 anos perdendo votos, co cual o señor Feijóo consolidou ahora unha maioría, dentro de 6 meses vai consolidar unha maioría maior e dentro de 4 anos outra se seguimos así. Por lo tanto, temos que buscar un revulsivo que produzca o efecto contrario. Ao mellor non o damos conseguido. É certo que se hai eleccións dentro de 6 meses, píllanos un pouco co paso cambiado. Iso non quita que teñamos moitas, digamos, pretensións
de poder facer algo incluso en 6 meses. Pero é certo que senón o señor Feijóo sí que estaba tranquilo. Neste momento pode estar preocupado porque, vamos a ver, o nacionalismo perdeu 200.000 votos nos últimos anos. Pero esos 200.000 votos están aí, en algún sitio están. Seremos capaces de facer algo que capte ese desencanto con ese frente bloque que a xente efectivamente non lle era atractivo, non lle gustaba, e efectivamente, como decía o señor Quintana, ten razón, se producían uns roces e uns choques que a veces trascendían afora e parecía que íbamos pola rúa e non podíamos ni sonreír. Entón, eu creo que sí, eso está aí. Seremos capaces de darlle forma en un período máis ou menos breve de tempo? Pode ser. E logo xa, e remato, a pregunta de si somos malos perdedores dunha Asamblea Nacional do BNG e como non temos a pelota non marchamos, non, en absoluto, non. Eu creo que a última Asamblea Nacional do BNG, que equivale a un congreso de un partido clásico, era realmente unha estación término para un proceso. É dicir, aí podíamos dicir, señores, isto non nos vale, moita xente que estábamos dentro reiteradamente dixemos que este formato de fronte non valía e, polo tanto, queríamos algo distinto, un partido de corte clásico, pero que funcione con moita máis agilidade e máis achegada á realidade. Puxemos eso como estación término, digamos, dicindo, se aquí cambiamos algo ben e se non ímonos. O sea, non marchamos, os que marchamos entre eles eu, porque non perderamos marchamos porque hai dous modelos radicalmente distintos que se produciu unha votación de case empate técnico no que ganaron democráticamente uns determinados, pero que dixemos, non, isto, para seguir así 2 anos máis, temos dúas opcións, ou marchamos para casa ou intentamos montar algo distinto, porque tamén nos parece injusto marchar para casa cando hai moitísimas necesidades que cubrir e a xente que temos algo de conciencia crítica a ese nivel queremos dar ese paso. Eso é un pouco o proceso. Existe coincidencia en que o principio do fin arrancou unha asamblea de 2009? Eu penso que viña incluso de algo máis atrás, non? A sangría de baixas do bloque foi dunha maneira menos obvia e máis menor, digamos, non tan mediática durante todos estes anos, non? Sí que é certo que despois da última asamblea de 2009 e nos últimos meses se veñen producido as dúas escisións do BNG, neste domingo a de Mais Galiza e hai un mes, pouco máis de un mes, a escisión do Encontro en Mandiño, non? Claro, con referentes obvios e, polo tanto, moito máis mediática e coñecida para as persoas, non? Por iso eu entendo que moita parte da cidadanía pois non entendo que poida chegar a esa conclusión, non? De que esta asamblea, a última Asamblea Nacional de Encontro en Mandiño, foi unha asamblea na que a xente que non gañou, na que a postura que non gañou é a postura que sai como perdedora, non? A cousa non é así, a cousa vende moito máis atrás e non é tanto no plano organizativo, non? Eu non sei se a xente, coa explicación de Carballido, ya que estamos dando aquí, entende a estructura que ten o BNG, non? Pero máis alá da estructura, eu penso que a xente o que lle interesa é as políticas e o que queremos facer, non? As iniciativas que podemos ter para transformar a realidade. E a min iso me parece a parte máis importante, independentemente de que era unha fronte de partidos nos que había un partido guía e varios partidos que intentábamos mudar a realidade desde dentro, o máis importante é que toda a xente que se foi indo, máis a xente que nunca militou, máis xente que nos atopamos na rúa, que comentaba antes, pois galeguista, xente normal, sí que demandaba un novo referente político que tivese máis conexión coa sociedade, non? Que estivese pois sí, centrada no país, pero que fose moito máis ampla e moito máis aberta, non? Eu penso que o motivo, un dos motivos polos que se están producindo esta serie de escisións é escoitar a sociedade, porque ao final unha organización política non deixa de ser un instrumento para mudar e transformar a realidade, non? E temos que escoitar a xente, e eu penso que neso estamos traballando agora, en escoitar a xente para criar un novo referente político amplo no que podamos ter cabida a maior parte da sociedade galeguista e nacionalista do país. Gracias, señora Iglesias. Señora Pérez, chegou o momento de facer a primeira parada para a publicidade. Voltamos de seguido.